Aínda teño a esperanza de poder percorrer unha por unha todas as parroquias de Galiza, lugares e casais, andar porta por porta, dialogar persoa a persoa, face a face, pois non hai tarefa máis urxente, fermosa, nidia e necesaria. Gastarei o meu corpo nos camiños ata ser pó, seixo e silveira. A miña voz, de tan usada, será o levísimo eco dun rumor. Só fundamento de semente que apenas poderá rozar a intimidade choída dos galegos. Extraña tribo incomprensível, feita de tebra, vento e cantería. Aínda teño esperanza.